de parkour, aquí na Pobra do Caramiñal. Antes de nada, gustaríanos que nos explicases en que consiste o parkour. O parkour consiste no arte do desplazamento, que quer decir desplazarse dun lado ao outro no menos recorrido posible no tema da cidade. Contanos como comezaches a practicar este deporte que non é demasiado coñecido pola zona. Pois, bueno, eu de pequeno empecé a adestrar con un compañeiro meu que era gimnasia acrobática, co cal me empecé a preparar con el pasoume a ser o seu axudante, e dai nada, xa empecé a ser axudante, máis profesor. É un deporte de risco, o parkour? O parkour sí que é un deporte de risco se non se realiza nas condicións que se ten que realizar. Nós intentamos realizar actividades en interior para prevenir lesións, empezar desde cero e pouco a pouco ir aumentando o nivel. Por tanto, non o pode practicar todo o mundo. Realmente todo o mundo non, as condicións físicas teñen algo que ver, pero bueno, con ganas e cousas básicas sí que se poden facer. E cales crees que son esas condicións, as condicións máis importantes? Forza, o tema da forza é bastante importante, a agilidade, bueno, capacidade mental tamén entra dentro deste xogo. Agora imos a pasar a falar de Galicia e do parkour. Como ve a situación do parkour na Pobra en Galicia? O tema de Galicia, bueno, está explotado no tema de Coruña, tema en Vilagarcía están facendo algo, en Ferrol, pero bueno, o tema de Pobra, realmente aquí empezamos este ano incluso a facer actividade e pouco a pouco ir a crecendo. O parkour ten consideración oficial de deporte? Non, realmente non é un deporte federado. Tedes algunha organización de referencia a nivel galego ou sodes totalmente independentes? Nós somos independentes, empezamos pola nosa conta a través de gimnasia acrobática e, bueno, pasámonos un pouco o tema do parkour tamén. Trátase dun deporte competitivo? Non, realmente hai competicións, pero, bueno, nós aquí non estamos facendo ese tipo de cousas. Cantas persoas formades o vosso grupo de parkour? O grupo de parkour aquí en Pobra, na Pobra do Caramiñal, somos sobre un grupo de 14-15 persoas. Dou moito interese na xente da Pobra? Sí, bastante. Canto tempo levades co parkour? Co parkour aquí empezamos este ano, pero, bueno, a actividade empezou dai cara 2 anos. Actualmente, a cantas persoas lles ensinas este deporte? Aquí na Pobra somos un grupo de 14-15 persoas, pero contamos cun total entre Ribeira, Pobra e Boiro sobre cerca de 30. E o número de practicantes é semellante en rapaces ou hai unha diferenza considerable? O tema de rapaces está moito máis visto, o parkour chamalle bastante máis atención. As rapaces tira máis pola gimnasia acrobática. Nas clases que impartes, os rapaces falan galego ou usan o castelán? Sí, polo xeral falamos bastante en galego, verdad? E xa sabedes, falade galego.